partido que sabíamos que iba a ser moi difícil ganar aquí, que iban vir a apretarnos moi alto e ter o balón, conseguironlo durante moitas fases do partido, tocounos defender máis da conta sin balón, bueno, creo que o partido podemos matar antes algunha contra que non definimos ben. As ocasións deles foron máis erros nosos que virtudes deles, bueno, temos que correxir esas cousas. O bo do Antela que temos 24-25 futbolistas que nos permiten fondo de armario, bueno, estamos moi contentos con todos. O Nogueira vai ser un dos candidatos polo que vimos hoxe aquí. Sí, o Nogueira ten un estilo de xogo moi particular, de que é protagonista en todos os campos que vai, e penso que a medida que xunten o bloque, pois vai ser un candidato a estar arriba. Hoxe vemos un Antela xa máis parecido ao que queres, co medio campo máis cosido. Bueno, creo que nos falta ter moito máis ritmo de xogo, sobre todo dentro, pero bueno, non estuvemos todos acertados que tiñamos que estar no pase, costounos ter o balón, esperamos en un mes estar mellor, sobre todo con balón.